There's one dragonfly over my window. Tremendamente orgullosos de presentar isto, ainda que sexa, pois, como comentaba el, un pouquiño tarde, entre comillas, non? Porque xa leva un tempo rodando e non digamos macerando no estudio, non? Eles son David e Toni, dous dos componentes de Cornelius que agora presentan o primeiro disco. É como iso de chamarte Greatest Hits o primeiro disco. Está claro que é irónico totalmente, pero bueno, é irónico e aparte ten unha certa razón de ser, porque levamos tocando esos temas xa tempo e para nós en realidade si son entón non foron máis que sorpresas unha tras outra. Eu todavía non caí da burra do rollo, non sabía que as nosas cancións que estábamos tocando no local de ensayo e nos bolos que facíamos na calle que iban a ter unha repercusión, que de repente a gente viera de melodía do seu móvil o primeiro tema do disco. Realmente nós o que estamos facendo agora mesmo é traballar xa en temas novos, en novas composicións e sobre todo en ofrecer directo, que ao final unha banda como a nosa o que quere é ofrecer directo, que para eso existimos, non? Estamos coa batalla das bandas aí en Madrid esperando para chegar á final, moi contentos e moi ansiosos porque é unha ocasión moi importante para nós. Para os que non coñezades o concurso, pois eso, é o único concurso de grupos emerxentes de ámbito mundial, de ámbito internacional, e bueno, pois eso, o que comentaba él, nos estamos ahora mismo na fase final a nivel estatal. Quedamos 6 bandas de todo o estado e temos o orgullo de representar a Galicia, ¿no? O sea, realmente nos englobamos moitos estilos diferentes, pero sempre intentamos que esos estilos teñan o sello Cornelius, non? E un pouco nos basámonos ou escudámonos nese sello Cornelius para abarcar un pouquiño de todo. Somos unha banda de cancións. Estamos pensando en intentar facer no inverno, abrir un pouco o campo Madrid, Cataluña, País Vasco, ir, digamos, mostrando un pouco o noso repertorio hacia fora, non? Que en Galicia penso que máis ou menos pois o que está no mundillo xa nos coñece e eso. Aí. Muchísimas gracias. Gracias.